Tras actuar por medio mundo co seu último disco, Mares de Tempo, Susana Seivane non perde fol. A gaiteira continúa a súa xira mentres lle dá voltas o que será o seu vindeiro traballo, un repertorio de pezas tradicionais. Ahora mesmo digamos que estou na fase de selección de repertorio, non? Quero facer unha especie de homenaxe á nosa música tradicional e entón pois será todo un repertorio só de pezas tradicionais, pero pezas especiais. A artista, que se sente un pouco migrante da música, vende a actuar ao outro lado do charco. Tras concertos en Argentina e Uruguai, as súas próximas citas pasan por Irlanda e sobre todo Francia, onde enche salas. Penso que Francia é un país que ten unha educación musical e cultural moi importante, non? Nos a verdade é que levamos bastantes anos traballando moi forte ali, como 4 ou 5 últimos anos, e a verdade é que costa creelo, pero vendo máis discos en Francia que en España, pero moitísimos máis, vamos. Tras a actual xira, Susana tomará un respiro para dedicarse por completo ao seu próximo álbum, que se espera cara a comezos do seguinte ano. Estes 3 discos que levo editados fixéronse no medio de xiras, no medio de viaxes, no medio de outros proxectos. Entón, neste cuarto, pois apeteceme un pouquiño non parar de todo, porque pois teño que seguir cos meus concertos e quero, non? Pero si, bueno, parar un pouquiño e facer o proxecto con máis calma, gravar sin moitas prisas. Gaiteira, cantante e compositora, Susana Seivane promete agora un novo disco de clásicos tradicionais, que son como himnos pros galegos.